Vaga de roubos en Santiago. Máis de 150 furtos con violencia no que vai de ano. Cafetarías, restaurantes e salóns de peiteado no punto de mira dos ladróns. Amigos do alleo tamén no Nadal, hoxe no Quen anda aí. Ben, pois seguimos en directo no Quen anda aí. Hoxe temos moitas sorpresas, Home, que eu ainda non abrín o meu, Juan. Non quería eu coller o protagonismo, pero tamén trouxen algo para min, como comprenderás. Sí, podo? Bueno, ti calquera cousiña que poñas... No, pero ti non tes problema. Pero a miña igual non é de vestir, é que eu non precisaba un cambio, porque eu xa viña aniquelada, pero mirade o que teño por aquí. A ver. Que é unha maravilla, é unha auténtica xoia. E pesa, axúdame aquí, Juan. Abride por aí. No, ela colleu o mellor agasallo para ela. Colle. Pero podo coller por aquí? Home, fixade vos, é unha rianxeira de metal talado, unha auténtica obra de arte, aparte dun artista maravilloso. Eu penso que é unha peza espectacular, exclusiva, porque ten esa parte de artesanía. Gusta vos? Vale. É fermosísima. A que sí? Que cosa tan bonita, Sí, queredes unha parecida? Sí. Igual podemos, bueno, por lo Negociar. menos coñecer un pouquiño como se crea unha peza única como esta. Fixo un amigo que hoxe temos no programa e que non sei se escoitades, pero que xa anda por aquí traballando. Che Tambre, aí o temos, mira. Está ocupadiño coas súas cousas, imos ata ali a falar Claro que con sí. Che Tembra, vamos con él para ali. Pero que fermosura. Aquí o temos traballando, dándolle duro, facendo estas maravillas, obra de arte con folla de lata. Boas tardes, Che. Boas. Ferreiro de Rianxo, que mira que De obra... Taragoña é do Ayuntamento de Rianxo. Sí, señor. Así me gusta, sí. Son de Taragoña, non? Parabéns Rianxo sí, por lo que pero fas, Taragoña é Taragoña. Sí. Non movamos los marcos. No. Tamén está o Castelao en Taragoña, é ali na rotonda de Sí, Taragoña señor. ainda. Sí, señor. Que estás facendo, che? Pois vou facer aquí unhas follas para dicirvos como é. Aquí non podemos facer de carballo, porque non teño máquinas suficientes para prepararlas. Faceremos unha de limoeiro, unha de tal... Que bonito, para adornar agora no Nadal, non? Follas É que valen metálicas. para o Nadal, non temos por que comprar aos chinos, Claro que sí, hai que ir a Taragoña e darlle traballo aos oficios de toda a vida. Cantos anos levas no oficio? Empecé de 13 anos para ir de mecánico de barcos, pero depois ali, en vez de mecánico, facíamos portales para as casas en Rianxo, Os Eu fui para portales. Rianxo. Entendes? É máis traballaba Entón nos motores dos barcos. non é un hobby, é unha profesión da que viviches toda a vida. Bueno, vivir, Dá para vivir ou non? prácticamente, se fora isto, sí. Pero como sempre fun de facer para todos. Entendes? Xa entendo. Sempre me estaba gustando facer unha cousa. En vez de estar a mellor no portal, estabas ti, cando estás por ti solo, faz outras cousas. Sempre creando e ademais dun xeito moi sostible, porque todo isto faise con material de refugallo para aproveitar, non? Cousas que se botarían a perder. O que pois ti tiras, transfórmalas sacas dun barril. nunha obra de arte. Mira, aí che ven unha folla dun... Que bonito, é que é unha folla tal cual. Ah, pero Mira. isto son dos aros dos pipos, dos Ou barris. dos barriles, de aquel, todo, vale. Sí, señor. Ti cortes, non ves, desta. E que iso que é ferro ou latón? Que? Isto é ferro galvanizado. Isto, mira, isto é dun microondas. Dun microondas. Toma. Ata fora, non sabes? Es que hai Sí. algúns que son... E desto, aí as tendes feitas. E podemos amosar, ti primeiro pintas a forma da folla que vas a facer, non? A folla, deixo aquel, e ti podes colocar nun árbol de Nadal, e xa che adorna Sí. tamén, que é brillante. Non, é que parecen uns adornos de Nadal espectaculares. Falaba eu desta peza, desta rianxeira que é maxistral. Parabéns porque é un arte maravilloso. E dicía que é unha peza única, porque como todo se fai dun xeito tan artesán, en realidade non hai unha igual que a Non, outra. que ti non che sale, porque a mí compra máis Claro. xente para regalos así detalles, porque Claro. non, é que tú, aunque me fajas outra, non che igual a outra, é que é imposible O facer. sea que non és capaz de facer dúas pezas iguais. Iguales nunca salirán. Nunca saen. Nunca, porque tú de feita a man e ti non és capaz, un Claro. rasga de ter moi distinto. Claro, esa gracia. Que bonito bueno, da artesanía. Pero os prezos sí que serán iguais, Sí. non? Os prezos serán Home, iguais. depende da cara do penitente, tamén. Claro, como va a cara? Eso non é para todos igual. Tipo Como de a ti o prezo mellor che dependendo- regalo é outro e ti é tanto, e depois empezas a... Tipos o prezo dependendo da cara do Sí, cliente. como ves ao home, non? Se lleves cara de cartos, Home, hai que dicirlle ti... Subes podes, tapada. non vais subir, podes apallarte ben. Ti, a mellor é para un agasallo que tens que facer veste un pouco mal e non vas a ir canto tamén. pode custar iso, máis ou menos? Iso que está facendo. Isto que está facendo,
Mira a cara primeiro, Marcial. Esta, Marcial, esta a mellor é darcha, porque se fora daquela... Mira, que claro, por iso non fai negocio, porque se foran os claro... llaveros, Cales son os chaveiros? Espera, estaban aí nunha caixa metidos, pero xa deberonme levar a caixa. Agora os buscamos. Agora os buscamos. Mira. Pero tamén pintas, mira. Porque esta, mira, esa de ratón, colles un spray destes, colle o Con color que ti unha cor, queira. xa está. Esa está. Son fermosísimas. Que chulo. Pois che, seguimos traballando de contado contigo, vamos a aprender a facer as follas de Nadal e vemos máis obras que fai o escultor Chetembra, pero antes Raquel Pérez está cos veciños de Coruxido, en Brión, que denuncian que as obras dun particular deixaron a vila sen acceso para ambulancias e vehículos de emerxencia. Boas tardes, Raquel.